A Xunta de Galicia concreta a súa participación na rehabilitación do convento de Santa Clara. O Goberno autonómico comprometeu unha achega de 6 millóns de euros. O convenio que se contempla é que eses cartos se aporten para que a Diputación de Pontevedra, que é a encargada de executar os traballos e a que os encargou, os leve a cabo. Por lo tanto, facemos esa aportación. En principio foi o que acordamos coa Diputación, a salvo de que, conforme vayan avanzando os traballos e os prazos bastante concretos que deu o presidente da Diputación, fora necesaria máis aportacións. O acordo quedou selado no convenio que esta mañá asinaron Alfonso Rueda e o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. A achega materializarase en dúas anualidades, 2025 e 2026. Recordemos que o proxecto está orzamentado en 23 millóns de euros. Unha cifra que eu xa manifestei ao vicepresidente Rafa Domínguez en máis dunha ocasión, que vai a ser curta, pero é un punto de partida e que nós xa tamén fixemos as consignacións orzamentarias necesarias para que a rehabilitación do convento de Santa Clara sexa unha realidade. E nesto, bueno, pois é un tema de colaboración entre administracións, a Xunta xa o ven de demostrar, e, bueno, espero que por parte de outras administracións, dígase Concello, Goberno Central. A vindeira Xunta de Goberno Provincial aprobará o expediente de contratación do proxecto cun orzamento de 1,7 millóns de euros. A intención é que as obras comecen este mesmo ano. E se todo sae ben, aquí a previsión é de que as obras comecen no ano 2024, no ano no que estamos. E como dixo o vicepresidente Rafa Domínguez, a nosa ilusión e obxectivo é que Santa Clara se inaugure no 2027, coincidindo ca celebración dos 100 anos do Museo de Pontevedra. A firmado o convenio asistiron tamén representantes de Nietos Ovejano Arquitectos, o estudo que se está a encargar do deseño do proxecto de rehabilitación. Creo que sí, que este año da tiempo a realizar tanto el proyecto básico como el proyecto de ejecución. El tema de que se puedan empezar las obras dependerá de la contratación. Si todo va bien, sí que creo que dé tiempo y desde luego deberíamos intentarlo. Es un edificio complejo y la obra será complicada, por lo tanto será una obra larga. O estudo traballa agora nos cambios no anteproxecto gañador do concurso solicitados polo novo goberno da Deputación, que desbota a excavación nos xardíns de Santa Clara para habilitar un almacén de restos arqueolóxicos. Eliminando una parte del proyecto, pero estamos manteniendo lo que es más importante de este proyecto realmente, que es la restauración del convento, y lo que estábamos diciendo antes, que es la apertura de este convento al exterior y a la ciudad de Pontevedra.